Comes the sun, here comes the sun, I say it's alright. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels... No Reino Unido falase unha variedade de idiomas nas 4 nacións que o compoñen. Ademais de inglés, que é o idioma principal, en Escocia falase galíco-escocés e escocés. En Gales falase galés. En Irlanda do Norte falase irlandés e Scots-Irish. En Inglaterra falase unha variedade de dialectos rexionais. O inglés segue sendo o idioma principal. Isto fai difícil a preservación dos idiomas minoritarios no Reino Unido. Sabedes cal é o nome da bandeira do Reino Unido? O seu nome máis popular é Union Jack. E o nome correcto é Bandeira do Reino Unido de Gran Bretaña e Irlanda do Norte. A Union Jack está composta polas cruces de 3 dos diferentes patróns do país. San Xurxo, patrón de Inglaterra, San Andrés, patrón de Escocia e San Patricio, patrón de Irlanda. A única das bandeiras do Reino Unido que non aparece na Union Jack é a de Gales. Pois para cando se formou a bandeira, Gales xa estaba unido a Inglaterra. A gastronomía no United Kingdom é moi diversa e non teñe un prato típico especial. Aínda que o máis famoso é o fish and chips, pero sí que teñen unha tradición de hai moitos anos, o té das 5, acompañado de pastas ou outro tipo de doces. Mira que tradición tan chula! Jaime, sabes que os británicos beben unhas 60.000 tazas de té ao ano? Ou sexa, que cada británico consume unha media de 900 tazas anualmente. Quero falarvos de Escocia, que está chea de castelos, lagos e montañas. E, segundo as lendas, sabedes quen vive nestas terras máxicas? Pois nada máis e nada menos que Nessie, o famoso monstro do lago Ness. Vaites! Pois eu che conto que en Inglaterra está Stonehenge, un monumento megalítico formado por pedras ou menires introducidas no chan formando un círculo que foi construído hai máis de 5.000 anos. E unha das teorías di que foi feito polos alienígenas. Era boa! Xa será menos. Se queredes coñecer sitios interesantes, probade a visitar London, a capital do Reino Unido. Aquí poderedes ver o Big Ben, a Torre de Londres, o Palacio de Buckingham, cos seus soldados con gorros altos e peludos. E o London Eye, unha noria cunhas vistas fabulosas. Esquezas facerte unha foto nunha cabina telefónica, esas tan típicas que hai en Londres, ou dar unha volta nun deses buses vermellos de 2 pisos para coñecer a cidade.
No Reino Unido sentáronse as bases de deportes como o fútbol, o rugby, o tenis, o cricket ou, como neste país chove tanto, o ping-pong. Hello, submarine. We all live in a yellow submarine. Eu vou vos falar de algunhas persoas famosas que naceron no United Kingdom. A ver a cantas coñecedes e a ver se sabedes a que se dedican ou dedicaban. We all live in a yellow submarine. Empezamos polos Beatles, que eran... Correcto, músicos. Lady Di, se cadra aínda sodes moi noviños para saber que era a princesa de Gales. Begins to play. Coñecedes a Harry Potter? Pois Joan ou J.K. Rowling é a escritora dos libros coas aventuras de Harry, Hermione ou Ron. Bueno, hai tantas persoas famosas que tardaría moitos días en falar de todas elas. Déxate de famosos e falemos de michis, que son moi cookies. Sabedes que hai un par de milenios os romanos levaron ao Reino Unido a que hoxe é a raza de gatos máis popular? Tamén teñen unha raza de vacuno de cornos e pelo longos e que habita nas terras altas. O pelo é tan longo que ata lles tapa un pouco os ollos. As flores máis populares do Reino Unido son o narciso, o cardo, o trébol e a rosa. E agora imos contarvos unhas curiosidades. Sabíades que o United Kingdom ten a maior concentración de persoas pelirroxas do mundo? Ou que ali nunca estás a máis de 113 km do mar? Colocar un selo postal nun sobre coa cabeza do rei do revés é un acto de traición. In the UK, there are over 30,000 people named John Smith. Cause a big sensation. My generation is talking about my generation. Tamén teñen competicións extrañas como Terlolin Cheese ou queixo rodante, que é unha carleira na que botan un queixo lolos colina abaixo e xogan a perseguilo e a ver quen é o primeiro en collelo. Menuda tolería! É o mellor miro como corren dende o meu sillón. Isto é todo dende London, no United Kingdom.